local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de Benres, día da Zaoito, do mes de febreiro. Hoxe lles falaremos de que temos en Cerceda 38 casos positivos a día de hoxe Eso, datos COVID que seguimos mellorando Igual que está pasando en todos os concellos Tamén recordamos que hai teatro esta fin de semana Este próximo domingo Lembraremos tamén que esta semana abriu a, Un novo xinasio municipal Escoitaremos o alcalde falándonos dele Tamén da renovación do DNI Porque dende onte xa se poden anotar Para renovar o DNI aquí en Cerceda Tamén lhes falaremos sobre unhas charlas que haberá hoxe sobre a factura eléctrica. E tamén recordamos que este luns pecha o plazo para mm, solicitar a subvencións para entidades deportivas, culturais ou deportistas de Cerceda. Tamén chega eh, a Cerceda xa a 700, chamas así que un novo sistema ou de novo para chamar en caso de que haxe interferencias por culpa do 5G. Falaremos deso, como tamén de doación de sangue, porque a vindeira semana se pode doar sangue en a silva. Falaremos do antroido e tamén falaremos de música. O grupo cercedense Cenzar actúa mañan en Carballo. En cantos deportes, pois hoxe saberemos o calendario deportivo dos nosos equipos durante toda esta fin de semana semana e hoxe escoitaremos o técnico do queixas. En canto tempo, para mañán hai unha lixeira melloría en canto a que non haberá precipitacións, ainda que si haberá noves. Como decíamos ao comenzo do informativo, temos 38 casos activos en Cerceda. Son os datos de hoxe, no que de novo en Cerceda seguimos baixando e mellorando a incidencia que tivemos nas últimas semanas. Nas últimas 24 horas en Galicia, houbo, houberon 2.369 persoas contaxadas de novo, novos contaxos, é dicir, que sigue habendo moitos infectados todos os días en Galicia. E tamén faleceron unha persoa, faleceu unha persoa polo COVID, segundo nos informan dende os Sergas. Oxe hai, en canto a presión hospitalaria, está tamén baixando lixeiramente, hai 124 persoas ingresadas en planta no CHOAC, que é o noso hospital de referencia, 4 menos que onte, e tamén nos críticos na UCI hai 4 menos, hai 8 persoas no Chuac, os concellos do noso redor, cidades como a Coruña xa baixaron das 4.000 persoas, 3.983 Nas última, nos últimos 14 días, Culleredo, Carballo, Alaracha manteñen máis ou menos as mesmas cifras destas últimas xornadas, Carral baixa a 44 ou Tordolla baixa a 34 nos últimos días. Son as cifras de hoxe que, insistimos, cada vez van mellorando, aínda que siguen sendo e habendo risco de contaxo. Cambiando de tema, falamos de que este domingo dentro da programación cultural do Concello de Cerceda, este domingo día 20, hai teatro no Auditorio Municipal de Cerceda, a seis da tarde. O Teatro Musical de Mamá Cabra án Bellón Maceiras será a 6 da tarde, ca súa obra A música das beguinas. Esta obra A música das beguinas é un concerto didáctico dramatizado a través da historia de Roque, un neno que vive en Moeche, que vai descubrindo a música tradicional, os seus instrumentos máis característicos, así como a vestimenta e a importancia do cante que ten nun povo. É para toda a familia, para o público en xeral, e se alguén quere anotarse, ainda estaría a tempo, ten que facelo ou ben no teléfono do Concello, 981 68 50 01 ou senón a través de redes sociais do Concello de Cerceda. Eso é para, insistimos, este próximo domingo, pasado mañán a seis da tarde, teatro aquí, en Cerceda. Por outra parte, eh, falamos lles da apertura de un novo xinasio municipal. Dende este pasado lunes, día 14 de febreiro, o Concello de Cerceda ampliou a súa oferta de instalacións deportivas co inicio das actividades propias de xinasio nunha instalación alternativa na Avenida do Mesón número 26 en Cerceda. Este novo servicio comenzou co fin de valorálo, xa que presenta todas as condicións idóneas para desenvolver actividades municipais que neste sintre se levaban a cabo noutras instalacións, como poden ser judo, eh, pilates e outras actividades. O novo servicio de xinasio e de instalación deportiva municipal eh, será, insistimos, na avenida do Mesón. E o xinasio que xa se viña ofrecendo na piscina municipal se seguirá eh, ofrecendo dende de ali, pero se amplía con esta nova instalación donde se seguirá contando con servicio de monitor e engadirá, engadirá de máis incorporación de máis maquinaria e xinasio. O horario deste novo xinasio é de lunes a benres polas mañáns de 10 a 1 e pola tarde de 5 e media a 10. Hai un abono mensual como as tasas do servicio público do Concello que para os menores de 18 anos 10 euros o mes e para os maiores de 18 anos 18 euros o mes. Desto nos comentaba este pasado mércores coa charla co alcalde Juan Manuel Rodríguez. Con respecto ás instalacións de Signasio tamén é certo que eran moi Reducidos. limitadas ata agora na zona da piscina, agora amplíanse con máis máquinas, con máis metros cuadrados e ademais cunhas tasas que son do Concello. Ese ximnasio funcionou eh, anteriormente como un ximnasio privado na avenida, a, na avenida do Mesón. Efectivamente, cunhas cuantías maiores, como é lógico, porque o privado sempre vai buscar o seu beneficio propio, lexítimo, e a parte pública pois sempre vai a buscar o interese público, se ben é certo que hai que confinanciar os recursos para que se sostibles. Por lo tanto, as cuantías baixan, é un, creo que un luxo tamén unhas instalacións dese tipo, e ademais pois, que se presten por parte dun concello, hai moi poucos casos de, de concellos que, que a nivel público impulsen unhas instalacións así, e ademais palias un problema que era máis grave, incluso que a falta de, de dimensión e que a falta de espacio no xinásio da piscina, que era o feito de que se estaban dando actividades como ven ser o Pilates, como era o Tai Chi previamente, que este ano non se está dando, como é o Yudo e outras moitas actividades, nunhas instalacións que non son acordes a esas prácticas deportivas, a esas prácticas físicas. Non? O Museo do Moucho non é o lugar ideal para darlle adiante a ese tipo de actividades, e agora sí que temos ese lugar ideal habilitado e creo eu que nos palia en, en gran medida todo ese tipo de, de problemáticas. De todos modos, haberá que ir vendo pois, como avanza, como é aceptado e como todo pois terase que ver que, que funcione, nós tamén facer o máximo esforzo posible por, por que funcione, non? Arrebas do Alcalde, falándonos de esa nova instalación deportiva, ese novo xinasio en Cerceda. Cambiamos de tema para falarlles da renovación do DNI, porque dende o pasado xoves xa se pode na planta baixa da Oficina da Policía Municipal solicitar praza para renovar o DNI en Cerceda no vindiro mes de marzo, os días daza 7 e daza 8. Se alguén quere, ten que achegarse aí. E lembren que hai 50 prazas para un día e 50 para outro, e ese seguirá o orden de inscripción. Si alguén está anotado, pues que sepa o que sepa que os días daza 7 e daza 8 do mes de marzo virán un equipo da Policía Nacional a realizar o DNI aquí en Terceda, a ampliación, a renovación, mellor dito, o DNI ou tamén a tramitación por primeira vez se alguén o precisa. Decirlle que hoxe venres ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda o Concello organiza xunto co FAEPAC, a Xencia Energética da Coruña, organiza un coloquio divulgativo sobre a factura eléctrica para que a veciñanza poida resolver as súas dúbidas en materia de eficiencia energética. O evento terá lugar no Auditorio Municipal e contará coa presencia de José Manuel Golpe, técnico da entidade, e Jesús Castro, director da FAEPAC. As persoas interesadas poden anotarse no teléfono 981 68 6209, 981 68 6209. ese é o teléfono que poden chamar para participar é gratuito e moi interesante para saber eh, en este caso aclarar calquera dúbida sobre a tarifa eléctrica Lembramos, ademais, que no noso Concello contamos cunha oficina de servicio de asesoramento energético no centro cívico e que podedes acudir polas mañáns de 9 a 2. Por outra parte, recordámolles que este próximo luns é eh, o último día, luns incluído, o último día para solicitar as axudas, pois alguén aínda non o fixo para deportistas, entidades deportivas ou culturais, dicindo que eh, o luns remata o plazo e que eh, o concello eh, pois abriu estas axudas, estas subvencións de son para actividades do ano 2021, do ano pasado. Hai que solicitarlas a través da web municipal e da sede electrónica, donde atoparán as bases e os documentos a encher. Para presentar, lembren en www.cerceda.org. Se si teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981-68-60-68. Tamén nos informan dende a xunta que nas próximas datas se está instalando o sistema 5G de telefonía móvil para en toda moitos puntos de Galicia e vai a chegar tamén a Cerceda e os seus arredores. E tamén chega o que se chama 700, que é de novo un servicio móvil de nova xeración de nova xeñeración sobre a banda de frecuencia 700 MHz dos principais operadores móviles que se atopará disponible en Cerceda xa nas próximas datas. A tecnoloxía prestada sobre a banda de frecuencia 700 MHz, anteriormente utilizada pola televisión dixital terrestre, polo que houve que mover os canles xa fai un ano, permite ofrecer unha mellor cobertura en interiores e unha maior extensión de cobertura posible. Esta rede chega para mellorar a velocidade de conexión a internet, os servicios de televisión, vídeo e música baixo de demanda, así como de dúcias de novos servicios que verán a luz nos próximos anos para aproveitar o gran potencial da tecnoloxía 5G. A prestación dos servicios móviles nesta banda pode conlevar tamén a aparición de afectacións, de interferencias na recepción da señal de TDT, nos usuarios de Cerceda, debido a que se utilizaba anteriormente este servicio para TDT. Para solventar estas afectacións, os operadores móviles confiaron na empresa Llega 700 para resolver calquera tipo de afectación que puidera producirse. Así que, calquera usuario que a partir da vindeiras datas teña interferencias por mor da señal 5G na súa canles de televisión TDT, pode chamar a un teléfono gratuito e de xeito gratuito virán a solucionarlle o problema. O teléfono é o 900 833 999. 900 833 999. E se atenderá a calquera solicitud de solución de afectación que presenten os veciños Sendo atendidas inmediatamente e coa máxima celeridade Tra a notificación de afectación por parte dos veciños Un técnico cualificado se desplazará ata o lugar para solucionar ese problema. Cambiamos agora de tema. O próximo martes, día 22, vai a estar unha unidade de doación de sangue en a Silva. Estará pola tarde, dende as 4 ata as 9, no campo da feira de a Silva, o clásico autocar blanco. Estará o vindeiro martes, día 22, pola tarde, por pois, se alguén quere doar sangue en a Silva. Decirlle que en Cerceda, no campo da feira, estará a vindeira semana, a seguinte semana, o mércores, día tres. Eh, e falamos agora do antroido porque na última semana deste mes de febrero, é dicir, a semana que ven a Concellería de Benestar organiza a degustación de produtos típicos do antroido nos centros sociais. Será o primeiro o mércores día 23 no local social do Adro, en Rodís. Logo, o Benres 25 será no local social da Baixa de Cerceda e no local social da Silva. E o sábado 26 será no local social no Museo do Moucho. E tamén, dende Departamento de Cultura, xa teñen preparado o Antroido Infantil e Xuvenil, que será o martes día 1 de marzo na Polideportiva de Cerceda. A que están todos invitados. Cambiamos agora de tema, se si lles falábamos estes días de o grupo San Martiño de Cerceda, que sacaba un novo disco, agora falábamos do grupo xa clásico de música Cenzar, músico, xa, música, un grupo galego xa de recoñecido prestixo Cenzar, o grupo cercedense vai a estar esta fin de semana, en concreto mañán sábado, a retomar o seu primeiro concerto neste ano 2022 eh, vai a ser en Carballo. Cenzar vai pouco a pouco recuperando a normalidade e este sábado mañán actuará no casino de Carballo ás nove media da noite xunto co grupo Lobcos. As entradas son a 12 euros e poden conseguirlas na taberna en Cerceda ou no Logradoiro en Carballo. Nos deportes repasamos o calendario deportivo da fin de semana para aqueles que queiran ver algún destes encontros que sepan cando e como van a ser. Comenzando polo fútbol na categoría da segunda autonómica, o San Martiño xoga fora da casa en Dorneda. O partido será ás 4 e media tarde, San Martiño, Dorneda, mellor dito, o partido será na casa, no campo do Roxo, de Herba Natural, San Martiño, Dorneda. O domingo pasado mañán ás 4 e media tarde por se si alguén quere achegarse ata o roxo. E o Queixas tamén xoga na casa e o xoga Contra o Santa Cruz O partido tamén será o domingo a mesma horas 4 e media tarde no campo da Revolta Por se si alguén tamén quera chegarse a talí En Queixas E nos imos a parar neste encontro E escoitar o que nos decía o seu adestrador Pablo Co que falamos fai uns poucos minutos De a situación actual do Queixas Despois de ese parón Dos partidos atrasados que ten tres en concreto Tres partidos atrasados E eh, que ten que disputar o seu encontro Contra o Santa Cruz Que con baixas sensibles Escoitamos o que nos decía Pablo Ténico técnico Pablo, que tal? Bons días. Hola, bons días. Bueno, desde que non falamos, houve de todo. Tenes que pasar aí un serio de parón, co Mesía, co San Martiño, que estedes aínda pendentes, e despois, si xa conseguiste despois pues, xogar dous encontros, un co Carnuedo, unha victoria por cato tantos aún, e a fin de semana pasada ese empate na casa do líder a un tanto contra o Atlético San Pedro. Ben, facemos un balance en principio, que como sentou o equipo tanto tempo parado, sin competir? Hola, hola, que, sí, mais pues, algo como está esto, hora que hai xente que incluso non pode vir a entrenar porque ou ten covid ou le contato con, con que ten covid, entonces pues ten que guardar reposo un día ou dous e si toca o día de entrenamiento, pues a parte de, de non haber partidos semanais, pues eh faltas a entrenar, despois o traballo, bueno, é unha situación compleja, eh, é difícil, pero bueno, creo que, que aceptarla, e eh, eh, bueno, supoño que os outros equipos estarán exactamente igual. Uh -huh. Bueno vos eh, A vos en concreto tocou vos eh, tres encontros eh, que eh, levades aí arrastras, rastras eh. Tres encontros e eh, o parón de Navidad Entonces, eh, Foi un mes e pico sin, sin competir eh, A verdade é que a xente pues, entrenando está entrenando ben eh, O ritmo de competición, bueno, non é que perden un mes pero notas eh? Pero o día do carnoedo pues, respondeu, o equipo respondeu Fomos esta semana contra o Atlético San Pedro que era o líder uh -huh. eh, A verdade o resultado, calquera persona que foi ao campo ve que totalmente injusto. Sí, sí. non tuvo, non tuvo sorte, xa na primeira parte o, o, o resultado normal sería un 0-3, pero uh -huh. bueno, o porteiro dele estuvo bastante acertado. Ainda no, no último minuto, pues, eh, unha falta que, que, bueno, iba hacia ele, eh, desvía un compañero del na barrera, eh, e, e un extraño ao porteiro, ainda da reaccionado, fazendo un auténtico paradón, bueno, eh, é o que hai, eh, seguir seguir luchando e intentar pues, bueno, sumar os máis puntos posibles. Venga, aí está a clave deses de ese, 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 nove puntos que tedes aí no aire, que nove puntos suponendo que ganade desos de esos tres, pero dende logo sí que vos meterían, vamos, na loita polo primeiro posto incluso. Sí, pero bueno, a xente tende a dicir, eh, bueno, teño dos partidos menos, seis puntos. Sí, claro. Hai dos partidos menos, pero os partidos hai que xogarlos, sea, hai que te respeto por, por os contrarios, eh, uh como Mesía, como como o Bizoño que está aí eh, ahora mesmo líder. Entonces, sí. hai que ter respeto, e non son os nove puntos, son nove posibles puntos. Uh -huh. Eh, que ganalos no campo. Si que é certo que se si se dan resultados positivos, os pues, damos un bo zarpazo, que é o, o que pretendemos. Ben, uh -huh. eh, este fin de semana xogades contra o Santa Cruz eh, na casa como, como ves este partido? Como tes o equipo en principio? Bueno, eh, <laughs> eh, eh hoxe é viernes E non o sabes <laughs> no, no sei, sí, é o emocionante de isto, si que eh, tamén hai que contar que temos tres baixas por sanción, que de, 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 de acumulación é unha de dunha expulsión que sí, sí. eh, que bueno, tipo, esperemos que unha vez máis te dê un paso ao frente e non se noten as baixas. Despois contamos, bueno, con, a ver como evoluciona Mingui, que xe o mellor deste doencia na, na na espalda, uh -huh. e Damián que bueno, anda anda mal dun tobillo, e incluso Pablo que bueno, eh, o domingo pasado pois pues, na primeira parte dovenho que cambiar por por problemas eh a ver se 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 recupera. Uh -huh. Despois pois pues, bueno, a xente que non estaba tanto na convocatoria, entón logo no vengo martes e eh, disposta a a deixarme quedar mal e eh, demostrarme que está equivocado que tenho que xogar. Entonces eso é interesante do do, do un equipo. E hey, o rival, Santa Cruz, ás equipes. O rival é un rival e eh, que está aí con nós. É es un, un rival fuerte, eh si é certo que esperemos que que sufran pues, en la revolta. Alá foi un partido donde no nos crearon eh, ocasiones, no recuerdo que tuvimos tres o cuatro, eh, pero marcáramos al final de todo, ¿no? 80 algo. Uh -huh. Entonces, partido eh, partidos fáciles no hay ningún, pero este é un, é un rival que, Ten puntos porque, porque é un rival para, que compite. Para que ¿no? compite, exactamente. Muy ben, Pablo, pois pues nada, que xa sorte para esta fin de semana. Falaremos máis adiante e a ver si o okay, que se vai retomando un pouco a normalidade, vai xogándose ese encontro. no sei sé si se te previsto xogar algún deles, alguna data en concreta. Estaba mirando de, de martes de carnaval. ¿Qué pasa? Que pasa? Igual mesmo co Xamartillo, pero, claro, Xamartillo ese fin de semana toque de descansar e eh, nos intentamos cambiar o, o partido de, de fin de semana para sábado, sábado. menos para dos días no medio. Xogar domingo, xogar martes nas categorías que estamos, sin recuperadores, sin fisios que se puedan tratar perras e tal, pois, pues, tal como se acaban os partidos aquí, con tema da pandemia, que os okay. entrenamientos son os que son, parece un pouco abusivo, entón, se eh, o Teixeira non pode xogar sábado, pois, pues, tenemos que buscar outra fecha, a mí valíame incluso ese miércoles ou, vale, ou jueves, pero, claro, dous días seguidos casi, parece algo, algo bastante. Uh -huh. Bueno, pois pues, haremos todos pendentes. Gracias, Pablo, por atendernos como sempre. Moi bons días. Deña, gracias a vos. Hasta logo. Ben, pois aí tiñamos en as verbas de Pablo, o técnico do Queixas, que nos falaba dese último encontro, que teñen que xogar xa nesta vindeira fin de semana. Imonos a terceira categoría Galicia, aí temos tamén outro representante do Concello que está líder na clasificación, o Atlético Cercedense, que xoga fora da casa, xoga o domingo pasado mañán ás 5 da tarde en de contra o de B. de B, Atlético Cercedense, o domingo ás 5 da tarde. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os juveniles xoga mañán sábado pola tarde ás 6 en Sada. Sada B, Atlético Cercedense, mañán sábado ás 6 en sábado en Sada. Os cadetes, xogan na casa, Atlético Cercedense, Betanzos B. O partido será o domingo pola mañán ás 10 no campo de roxo de herba artificial. Os infantil xogan en Carballo, mañán sábado, Bergantiños C, Atlético Cercedense, mañan sábado ás 12 no campo das Eiroas, e os Alevins descansan, mentras que os Benxamins xogan o domingo pola mañán en Pastoriza, Pastoriza C, Atlético Cercedense, o domingo pola mañán ás 10 no equipo Benxamín. No fútbol de veteranos na primeira división hai un Cerceda Teixeiro o domingo ás 11 da mañan no campo de Orellán, no Mesón e o Rodís xoga en Sigrás na terceira categoría Sigrás Rodís de veteranos o sábado ás 6 da tarde no campo do Brexo Lema o San Martiño xoga Na Coruña contra o batallador Batallador Santiño sábado a mañán ás 6 da tarde no campo de Leima. En do fútbol pasamos ao pádel, os dous equipos da Liga Galega de Pádel de Cerceda xogan O equipo de pádel Cerceda masculino na terceira división xoga en Santiago contra Family Los Tilos. Será mañán sábado a unha da tarde en Santiago. Mentras que o equipo femenino, Cerceda Padel Femenino, xoga mañán sábado na casa, nas pistas de pádel de Cerceda, Pádel Femenino, Squash Santiago, ás 5 e media da tarde. En canto tempo, mañán sábado estaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con unha fronte pouco activa que se vai achegando ás últimas horas da tarde de mañán. De este xeito, mañán presentaremos alternancia de nubes e claros en Xeral con entrada de nubes baixas polo noroeste a partir do mediodía. As temperaturas mínimas sufrirán entre un descenso entre notable ou moderado, mentres que as máximas non terán cambios significativos e os ventos soplarán de suroeste frouxos en Xeral, aumentando a moderados no litoral noroeste pola tarde, con algún intervalo de fortes tamén nas zonas costeiras. Pois, co tempo rematamos o informativo en esta xornada de Benres. Mañán sábado voltamos a Udos na radio. Está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión Manuel Iris e na redacción a en queñes falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.